desapareceron recén nacidos. Menuda aquí estamos no barrio da Boca e gustaríame empezar explicando un pouco por que se chama así. Este río que vemos aquí, onde está esa máquina para diante para atrás, chamase Riachuelo. Pois o Riachuelo desen Boca, aquí no barrio da Boca, no Río da Plata. Pero despois, se me gustaría empezar falando de este señor que se chama Benito Quintela Martín. Pois este señor era un pintor, de feito é un dos pintores máis conocidos de Argentina. E é moi curioso porque non pintaba con unha brocha ou con un pincel, sino que pintaba como con unha espátula. A súa aportación ao barrio foi moi grande, porque ahora en nada vamos ver esa calle que se chama Caminito, donde el propuxo que aí houbera como unha galería de arte ao aire libre. Entonces, aínda hoxe se pode ver un montón de personas que venden os seus cuadros, que venden as súas pinturas ou que simplemente expoñen aí as súas pinturas. E outro dos motivos porque estas casas son de colorines é porque se construían cos excedentes dos barcos, é dicir, con chapas, coa madeira que sobraba de facer barcos e ca pintura dos barcos. Entonces, nada, que tiñan, quedaban un pouco verde, pintaban ese cacho de verde. Veña, acabouseme o verde, colle amarillo, acabouso o amarillo, colle azul. Entonces, pois acabaron facendo estas construccións tan características de aquí. Vou aproveitar ahora que non hai casi nadie. Mira, este é un conventillo. E basicamente consistía nun patio con arriba diferentes pasillos con habitacións, portas, non sei se se aprecian no vídeo, un montón de portas, cada porta era unha habitación. E aquí abaixo un patio central onde compartían o día a día. Hoxe casi todos se usan para venta de souvenirs, restaurantes. Creo que non que debe quedar ningún no que viva xente. O tango non foi sempre como hoxe. De feito, naceu aquí, por estos barrios, nos seus comenzos era solamente instrumental. E parece ser que ten a parte española, a guitarra, ten tamén algo de Italia, non me acordo ahora o que, e parte de África, dos esclavos que viñeron aquí. O mix desas tres cousas, pois surgiu o tango. Nun principio bailabas entre homes, non se bailaba un home e unha muller e non era tan sensual como é hoxe. Aquí, no seu tempo, a maior parte dos habitantes eran homes solteiros que se viñan aquí a probar sorte. Entonces 9 de cada 10 habitantes eran homes e había algunha muller, máis ben prostituta. Entonces o tango era como un duelo entre dous homes para disputarse quen se iba coa prostituta. Eso no seu principio non era unha música que gustara moito porque estaba asociada ás persoas de cultura máis baixa. Que pasou? Que Gardel foise a París e ali foi visto como unha música indígena, exótica, e empezou a ter éxito en París. Claro, cando en París empezou a ter éxito, alá foron os argentinos. Isto é noso. E foi cando se empezou a facer mundialmente coñecida, empezouse a poñer voz a esta música, empezouse a bailar tamén entre un home e unha muller de maneira máis sensual, e naceu o tango tal cual o conocemos hoxe. Bueno, é inevitable vir ao barrio de Boca e non falar de fútbol. Primeira, porque
O porqué dos colores azul e amarillo? Pois é moi curioso. Parece ser que era fai tempo o color do Boca Juniors era como azul celeste ou algo así, pero coincidía cos colores do outro equipo. Entón sortearon e tocoulle o Boca Juniors cambiar de colores. Entonces dixeron, bueno, pois o primeiro barco que entre mañá aquí no puerto vai ser os colores que nos adoptemos. Entrou un barco sueco, entonces pois adoptaron os colores. Outra curiosidade, por que se chama La Bombonera? Pois as persoas que o diseñaron viron que a súa forma era moi parecida a unha bombonera que tiñan en casa. Entonces pois empezaron a referirse a él como La Bombonera. La Bombonera pa aquí, La Bombonera pa lá, pois quedoulle La Bombonera. Que máis? Que aquí os bombeiros, que eso non é de todo verdade, é un conto que nos meteron, non son os camións dos bombeiros, non son rojos e blancos porque son os colores do River. Non é verdade, eu acabo de ir por un dos bombeiros e sí que son rojos e blancos os camións, pero sí que é verdade que teñen un camión azul e amarillo. Que máis dicir? É moi curioso, se podedes que vexades a forma do campo desde arriba, que ten un lado que é así como se meteron un machetazo, e é porque cando ampliaron contaban comprar os edificios do lado, ao final non llos venderon e tuveron que modificar o proxecto inicial. Dalle un gústame e suscríbete,